Opa, xentiña da boa. Decidemos vos. Decidemos vos, a ver. 180. Sí. Carré ou rack de tenreira galega. Un dos cortes máis espectaculares que podemos facer. O vamos facer. Por eso, ademais, sinto a necesidade de facelo, non? Unha vez que temos esta tenreira que é espectacular, a tenreira galega, a súa carne, a súa xugosidade é brutal e temos garantía de calidade. Así que carré, ou tamén chamado coñecido por rack. Imos bridar, vouno bridar ben bridadiño, vouno pasar, e con que imos acompañar? Bueno, evidente, aquí ve esas cousas, pero falta o misterio, non? Que é algo que verdadeiramente está moi, moi bo. E chámase chutney, é un chutney de cabaza. Iba a decir que é? Non, para eso temos o gran Rafa Durán, que é ese chullo bel. Nosotros imos a facer. Imos a sellar esta carne. Imos despois de sellala, imos retirala, unha vez que teñamos sellada, imos meter todas estas verduras, non? Unha vez que teñamos as verduras ben rustridiñas, bastante rustridiñas, volvemos a incorporar a carne e pro forno, 180 grados. Non baixe de unha hora e media. Non baixe dunha hora e media. E non creo que precise subir de 2 horas. Polo tanto, aí andamos xogando. Pero por aí ando o conto. E despois o chutney imos a facelo acompañalo con estas patacas. Estas patacas imos asalas ao forno directamente, sin aceite, sin nada, metido nun papel de aluminio e nada máis. E con todo isto máis co viño, imos a facer a base. A base cas verduriñas, co carré. Precisamos o chutney de cabaza. E para iso temos o gran Rafa Durán, don Rafael para moitos, e para todos coñecidos por Rafa Durán. Rafa, amigo, por onde andas? Mira, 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 Carmen, viches? Sí. Son un titiriteiro. Preparado, eh? Titiriteiro que son. Hola, Xoanqui, amigo. Hola, Oído compañeiro. no Obradoiro, chef. Estou aquí cunha experta en chutney. Que é o chutney, Carmen? O chutney é unha mestura que se fai para aproveitar diversas hortalizas, neste caso de cabaza, pero pódese facer con pementos, pódese facer o de tomate, sabes como se coñece? Como? Popularmente no mundo inteiro, como ketchup. Ah, que é como espirran os tomates. Ketchup, non sabías esa, non? You take my self-control. You got me living only for the night. Before the morning comes, a story's told. You take my self-control. Isto é unha salsa. Bueno, máis que unha salsa é un acompañante para comer sobre todo con carnes grasas e así, porque como leva este toque do ácido do vinagre, pois sempre din que vai moi ben con carnes grasas ou con peixes grasos ou así. De onde é típica esta salsa, sabes? Sí, son elaboracións que se fan que proveñen sobre todo de Centro Europa, porque como aí non teñen aceites para conservar, grasas sí, pero entonces utilizan moito o tema do vinagre. E tamén como traían azucre das colonias, pois eralle uns ingredientes doados, non? Entón era para aproveitar que había, pois eso, unha hortaliza, mazás no seu tempo, que ademais coinciden, claro, na temporada, e o azucre que traían e o vinagre que facían tamén. Entón é de aí a procedencia. Entón, repasamos ingredientes así para telo máis ou menos claro. Sí. Dixeches cabaza, por suposto, Cabaza. a mazán, indispensable, limón, cebola, azucre ou panela neste caso. Sí, nós sempre poñemos ingredientes, aínda que non señan nosos, os nosos por suposto, pero senón ingredientes ecolóxicos. É natural, como máis sano que o azúcar, non? Por suposto, está sin refinar. Xenxibre, e además, xenxibre. Isto é? Iso é coandro. Coandro. Que temos seco, vale? Cilantro en castelán, para Cilantro que en español. se entere todo o mundo. Isto é canela, canela moída simplemente. E logo pois un pouco de aceite para sofreír ao principio a cebola, o vinagre lóxicamente e un pouco de sal. E xa está, non hai máis. Pícase, mestúrase todo, ten que fermentar. Non, non ten que fermentar. Unha vez que se fai na pota, bueno, ten un proceso, quer dicir que unhas cousas van antes que a outras, non vai todo xunto, vale? Pero é por unha cuestión de coccións, non? E logo o limón que vai ao final de todo, para que sempre lle quede ese toque cítrico, que queda así moi ben e tal. Pero, nada, é simplemente eso, picar en dadiños para que se rompan, sobre todo, non, as frebas, non, da cabaza, da mazá, da cebola e logo ir engadindo pois, as ervas e ao final o limón moi finiño, picadiño moi finiño, non? Canto arte, Xoanqui, vale che, non? Vale perfectamente. Ademais, sí, esa sei que sí. E aquí estamos adiantándolle o chollo a Xoanqui para que disfrute deste chutney de cabaza. Moitísimas grazas, Carmen. Imos estar vos. atentos a ver que fai. De acordo? Pois veña, Eh, a que ver que lle sai. Son expertas, eh? Seguro que sai ben. Graciñas, teñen toda a razón do mundo. Adiantaron chollo, de verdad que sí, porque isto é unha receita. É unha receita completa. Evidentemente, comer a cullaradas e tal, pues, eu faría, eh? Acabo de probalo, collín unha culler, metín, espectacular. E, por suposto, imos sacarlle proveito. Bueno, comenzamos. Prendendo, trae unha hacha de leña, coxe, imos a darlle candela. Fondo de aceite de oliva. Despois retiramos un pouquiño para rustir as verduras, un pouquiño solo, eh? Pero agora precisamos un fondo. Por qué? Porque imos rustir este carré. Rustir, marcar todo ben, selar, traballar con el aquí un pouquiño, unha vez que o teñamos ben selado, e cando retiramos o aceite sobrante e comezamos cas verduras. Que vai a pasar aquí? Vai ter que todas as verduras tamén vanse aromatizar moitísimo, moitísimo, moitísimo ca carne de terneira. Non imos formar un caldo, porque evidentemente non hai auga, pero o aroma vai quedar aí. Retiramos parte deste aceite, evidentemente este aceite unha vez que para comer despois é demasiado, non? Retiramos a gran parte deste aceite e imos a traballar cas verduras. E despois, por suposto, imos meterlle líquido para que aguante ben esa hora e tres cuartos aproximadamente que precise este anaco de carne para facerse ao forno. Bueno, teño o aceite quentiño, non? Pois sale depilación de pelos, ameixeiras. O digo por si salta. Ben, imos marcando por aí, deixamos. Ahora mismo o teño o nome, vouno baixar, eh? Vouno baixar, pero ahora mentras quence e demais. E mentras tanto, pues, preparamos as verduras, parece vos, eh? Vamos cortando e vamos facendo cousiñas ali con elas, vale? Aquí non temos nada que preparar. As patacas imos preparalas xa, así as temos xa feitas e nos quitamos aquí esta táboa de diante. Limpamos o mesado ben limpiño, limpamos de cousas. Isto tamén o vou retirar. Por qué? Bueno, non fai falta, neste caso non fai falta porque estaba dicindo, donde este en contacto unha carne en cru, aquí hai restos de carne en cru, non? Donde está en contacto unha carne en cru, despois si temos calquer cousa cociñada non pode estar en contacto, vale? Outra carne en cru. Que va a pasar aquí? Podemos usalo, vou baixar un pouco, 8, 7, 6, 5, que vai así pouco. Non podemos, como vai despois a ir ao forno durante hora e media, aí rómpense todas, se hai algunha toxicidade, non? Pois vaise fora de todas as formas. Como temos a vaixelas. Te vai todo para as vaixelas. Venga, eh. Casa Grande, estou buscando unha culler boa, esta. Esta gústame. Aproveitamos agora para ir xa. Sal. Pimenta. Ben. Como temos isto? Bueno, gústame. Gústame moito. Aquí imos a traballar así pouquiño a pouco. Estou mirando a ver se se me aguanta de pé. Non vai a ser que faja un. Ben. Solucionado. Papel. Pataca. Sal. Nin aceite, nin especies, facédeo. Un día que pasades o forno, podedes meter así as patacas, vou probar a ver como está, para repetir. A mí me encanta, xa sabedes que o forno traballo moitísimo con el. Forno e tarteira. Hombre, tixola tamén cae de vez en cando, non? Bastante de vez en cando. Pero o forno pois é un dos xeitos máis sanos que existen ahora mesmo, non? Na cociña, así que paréceme moi interesante e compartir todas estas cousiñas e as patacas. Así están facéndose no seu propio xugo. A pataca galega é moi sabrosa. Xa as temos listas. Cando as metemos no forno? Dixemos que aproximadamente vai estar no forno 1 hora 40, non? Bueno, cando pase 1 hora e queden os 40 minutos restantes, as patacas para o forno. De feito, eu teño a bandexa para colocar esta bandexa é a que vai ir ao forno, eh? Para colocar esta bandexa en riba da súa propia do forno e na parte de abaixo teño o espacio e teño a reixa do forno, porque aí van ir as patacas. Entón, nos últimos 40 minutos vaise rematar de facer a carne e vanse facer as patacas. Como vai isto? Bueno, ben, como vedes? Ben, non? Ben, vale, que siga así. Que siga así, que eu estou contento. E a verduriña. Aquí, a verdura. 1 hora e 40. Despois de 1 hora e 40, como creedes que vai a quedar esta verdura? Desfeita. Vai a quedar super melosa, super, é dicir, tanto allo porro, imos a coller un garfo, imos a machacar así un anaquiño de allo porro, vaise desfacer. A cenoria exactamente igual. É unha brutalidade a cantidad de sabor, non? Vale? Ben. Fora. Prato. Un para o carré e outro para as verduriñas. Coitelo, isto faime falta, non? Entón fora. Este filo, así para baixo, que non quede aí arriba. Ben. Para o lixo, onde temos este mismo, vale perfectamente. Cortamos cun pelador, un coitelo, eso que vexamos, vale? É igual que as verduras, aquí interesa que sexan verduras que aguanten, non? Ah, bueno, que se queredes meter un pemento tamén, metedes un pemento vermello, un pemento, o que queirades. É que é unha das receitas, eu penso, que cando metemos unha carne ao forno, son das receitas máis polivalentes, que dá máis xeitos de variar con ela. Cada un, hai outros que botan dúas cebolas e queda riquísimo, e queda moi, moi, moi rico. Xa o sabedes, menos é máis. Así que non vos compliquedes demasiado, eh? Ben, agora cortamos iso. Ben, as xalotas. As xalotas, mirade, esta, por exemplo, vaise desfacer. Quitei o cu. Entón, esta vaise desfacer completamente. Facemos así un corte pola metade. Pero despois, se queremos, por exemplo, vou deixar dúas que queden enteiriñas. Non separamos do pedúnculo e listo. Isto fora tamén. Esta tona de fora non me gusta. Esta simplemente a vamos a abrir así, a metade e listo. E as outras, as que queremos manter enteiriñas, o que temos que facer é non cortarlle, non cortamos este pedúnculo, vale? Somente facemos o corte desde arriba, e desde arriba baixamos e lle quitamos a tona de fora. Así. Pódesenos abrir, eh? Pode coller e abrirse un pouco, pero non se vai separar. E se nos abre, hasta vai quedar bonita. Porque queda así como unha especie de flor. Aparte que está riquísima. Esas son das cousiñas de que, evidentemente, son algo máis caras, non? Con a cebola convencional e demais. Pero son destas cousas que metes na boca e o paladar xa o agradece, eh? Dice: "Ai, que rico". Ten o seu aquel, é moi interesante. Bueno, vedes, o que fixen foi limpala ben hasta aquí abaixo. Así. Ben limpiño. Esta vai a quedar así enteira. Esta tamén vou a deixar así enteira. E inmediatamente vou a mirar como vai esa carne, eh? Aí está, fora. Vale, vale e vale. Fora, vou a mirar, vou a facer un paréntesis aquí, eh? A ver. Ben, gústame moito, sí señor. Que isto pa manipular con garfo, sabes? Mellor así, botarlle a man. E agora, eso é. Bueno, despois vou a poñer outra vez de pé, porque aquí hai unhas partes en donde como selamos estas partes, que é esta parte de aquí, ahora non o vedes, non tedes bon ángulo pa verme. Non pasa nada, se non chegades aí, se non collemos e sellamos de todo. Pero hai outro xeito, por eso botei tanto aceite, porque este aceite está fervendo. O teño ahora mesmo o número 5. Vou subir un punto máis. 2 puntos máis. Vale. Isto igual. Esta vai totalmente cortada. Aí, aí. E aí. Ben, listo pola metade, como fixemos ca outra. E listo, que máis temos aquí? O tomate. Cortamos pedúnculo e tamén anaquiños así grandes, eh? Fora. Isto me ocupa moito espacio. Fora, isto fora. Aire. Para o lixo aquí, isto para aquí e para aquí. Ben. Aí e aí. E aí queda. Isto vai de último. O tomate, xa comentamos moitas veces, por que vai de último. Porque ten moita auga. Entón, si botamos o tomate agora, non deixa ruspir o resto das verduras. Bueno, vamos alá. Ben. Vale. Aí. Este outro igual. Aí e aí. E para dentro. Eso por non usar o coitelo grande. Moi ben. Apio, un ramallo, non vos pasedes con el. O apio é moi, moi, moi agradecido. Así que moi agradecido con respecto a sabor, que é o que falo. Deixamos aquí. E despois temos isto e listo, xa o temos completamente listo. Veña, seguimos por aquí. Mirade. Subimos 7. Ahora vou estar aquí, así que vou subir 8 e 9. Vedes isto? Aí, vedes iso, verdad? Vedes como está, que ainda non está feito por aí, que se ve. Non quero que me salte por fora. Así que con este aceite fervendo, estes sitios donde mirade como cambia a cor. Estaba vermella, xa comeza a estar branco, evidentemente o que vai aí é aceite fervendo. Se vai aceite fervendo, pois estamos cociñando tamén. É como lle montamos o huevo frito. Ca espumadeira, sabedes? Estou me poñendo perdido de aceite. Estou me reñir quito. Que mancho de moito, eh? Ben, cambia a cor. E tamén douramos, pouquiño a pouco. Vale. Ben. Último paso. Collemos esta, con cuidado de non salpicar. E aí. Tamén estou contento, estaba mirando aí por onde me queda, por aquí está bastante ben. Vale, facemos unha cousa. Vou a retirar isto para o prato. Vou a retirar o aceite e vou meter todas estas verduras. Vale? E vémonos agora. Non tardo absolutamente nada. Para vos, o xusto mollo. Agora. Ben. Mirade como teño as verduriñas, eh? O arrecendo que hai, de verdade, é tan, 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 tan rico ahora mesmo. Ben, seguimos. O tomate para dintro. Aquí xa comenzan os líquidos. Comenzamos xa a coller humedade, xa imos a preparar a camiña para embarcar ca carne. E, por suposto, vou insistir, eh? Marcades vos as cantidades de verduras e, sobre todo, as especias. Eu vos lo digo como estache moi, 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 moi bo. Ben, agora vou quitar este de aquí. Collemos unha coña de brandy ou coñá, porque tiñamos por casa, sí? Botamos. Casi vai unha copa media así larga, non? Digamos. Flambeamos. Dalle un toque, eh? Cuidadiño. Dalle un bo toque. E aquí temos a lareira, ves? Non queríamos lareira, xa temos a lareira. Mi marásima de un chourizos ahora mesmo aquí un espella aí. Xa de paso, por aproveitar a enerxía. Deixamos consumir o alcohol. Como consume, pois xa que apague el solo. Ben. Ben. Este prato fora. Xa non preciso. Xa non preciso. Dalle un toque moi interesante, moi, moi, moi rico. Especias, as que... Oh, que rico que me move. Ahora, ao rematar. Buah. Repito, as que queirades. Ourego, tomiño, neste caso vai un pouquiño de tomiño e un pouquiño de ourego. Aí. E listo. Oh, que rico. Estou disfrutando, agora mesmo estou disfrutando moito. Disfruto máis. Bueno, visualmente disfruto moito vendo as cousas, non? Porque para mí isto é que andamos con fotografías que buscando... Esto de foto. Esto de foto, tanto colorido. Despois ver todas estas cousas torradiñas, todo por aquí. Isto é moi interesante. Dá ao paral outro xeito, sabedes? O de rustrir un pouquiño así as verduras, tratalas e cuidalas antes de meter a carne e de enfornar con elas. Isto é fantástico. 6, 7, 8, 9... P de power. Unha cunquiña pequena, unha cunca sin ser pequena. Estou pensando que a mixeiras que é hora e media mínimo, eh? Aí ten que ter líquido. Está a tope. Bueno, estou usando a bandexa que vai directamente ao forno. Vosotros, se non tedes unha bandexa así, o que tedes que facer é unha tixola ou unha tarteira, eh? Se vedes que non hai espacio, non ten tixola para bicho tan grande, pois nunha tarteiriña. Unha tarteira traballamos con ela exactamente igual. Unha tarteira, ademais, que pode ir ao forno. Non, estas bandexas son unha virguería. Que queredes que vos diga? Estou enamorado delas. Vamos poñerlle un pouquiño máis de sal, porque solamente lle puxemos a carne, verdad? Vai un pouquiño máis de sal e un chisquiño máis de pementa. E agora, mirade, porque lle puxen a tope, mirade que acaba de pasar aquí. Vou baixar para que vexades. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, fora. Aquí xa temos unha salsa, vedes? Xa ves o fondo. Precisamos un pouquiño máis de líquido. Ahora, isto xa é, ten un sabor que xa podemos comelo así, directamente. Sen problema. O arrecendo, buah. Caldo? Unha cunca, que non seque, vale? Durante, así ha de chejar, aproximadamente. Metémoslle, facémoslle un pouco a cama, abrimos para que asente ben. Ven para aquí. Eso é. Estes xugos que non queden aquí no prato, eh? Nin de broma. E hai un truquiño, porque senón estes osos vanse queimar. Despois os retiramos. Na última, cando metamos as patacas, o último 40 minutos, non sabes? Retirámolo. Pero se non, vai a coller unha tona moi, moi negra. Entón, o que facemos é coller e cubrimos isto así, vale? Entón, así, garantizamos de que non vai a queimarse. O temos seguramente feito na casa cos zancos de polo e cousas así, verdad? Para que non se queimen e collan. Así. E así. Vale. Vale e vale. Retiramos. Vinde comigo, imos para o forno. Vamos allá. Que bon. Vale. Quitamos a bandexa para fora. E collemos e aquí. Teño medo de que me veña debaixo tamén aquí. Eso, só lo mantéis. Vinde para aquí. Dentro aproximadamente dunha hora é cando embarcamos cas patacas, vale? Como temos que facer cas patacas? O único que temos que facer dentro cando pasa unha hora é collelas e poñelas aquí debaixo. Bueno, eu teño ou que subir unha tal. Poñemos aquí debaixo as pataquiñas e xa que se vayan asando, eso vamos deixar unha hora, se non hai unha sobrecocción da pataca. Bueno, vémonos na esquinilla da mesa. Estamos desexando, probar esta carne. Eu polo menos, non sei vos, pero eu o teño moi claro. E despois esta pataca, cando metamos ese chutney por riba, bueno, mollaremos tamén naranjos de carne nese chutney. Vai a ser brutal. Vémonos agora. Non entre nada no chisco dun ollo. Ata agora. Ben. Contento estou? Non quero abrilo, está perfecto, mirade, pai. Este é o borde, eh? E vese a carne vermelliña, vedes? Vedes? Bueno, pois por aquí no centro está no seu. Punto. Aí vos queda, este me quedou con él. Este xa non vai para un pratado. Este sí. E epa, aí vai. E agora prodúcese a maxia. A auténtica maxia. Porque aí traballou o forno, pero aquí traballou xente, eh? Para conseguir este pedazo de sabor. Por favor, tedes que facer unha pataquiña e poñerlle isto por riba. Despois acompañades ca carne ou non, que penso que vades facer, eh? Que sí, que vades que acompañar ca carne, eso xa é outra cousa. Pero que non podedes deixar de probar este chutney, vos lo pido por favor. Doce, picante, salgado. Que o que pasa aquí? Que está boísimo. Chisco dun ollo e vémonos aí, no resume. Ta agora. Para gozar dun chutney de cabaza, válenos como disculpa marcar un carré de tenreira galega en aceite de oliva. Reservámolo, en ese aceite rustrimos as verduras. Incorporamos as especias, o coñá, o viño e o caldo de carne. Metemos ao forno 1 hora e 45 minutos. Envolvemos as patacas cun chisco de sal en papel de aluminio. E cando ao carré lle falten 45 minutos, metemos as patacas na reixa do forno. Empratamos a carne coas verduras. Cubrimos as patacas escachadas cun par de culleradas de chutney de cabaza e listo para comer. Bueno, pois aquí temos o chutney de cabaza que por suposto vai engrandecer non só unha pataca, sino un arroz e todo o que lle botedes por arriba. Cuidado, que colledes un bocata, unha boa salchicha destas, non? E metedes eso tamén por riba e tamén é para sete estalos. Xa non digo máis. E xa non digo nunha ensalada tamén, eh? Nunha ensalada destas tempada de pataca, que era brutal. Bueno, un biquiño, unha aperta, o sorriso sempre na cara. E ata outro día. Chao.